Un pobo ca súa tradición, a súa historia e a pedra. Imaginaros un pobo con 3,5 millóns de metros cuadrados de suelo industrial. Imaginaros un pobo referente na pedra, no Rosa Porriño. Imaginaros un pobo con máis de 2.200 empresas. Imaginaros un pobo cun dos PIB máis altos de toda Galicia. Imaginaros un pobo con bons callos, con bo pan, o do Porriño. Imaginaros un pobo na que os seus traballadores e traballadoras, os que están e os que non están tamén, están traballando como nunca este material, o da pedra. Imaginaros un pobo co paisaje maravilloso que temos aquí atrás, a pedra Rosa Porriño. Deixar de imaginar, porque estades aquí, no mellor pobo, no pobo do Porriño. Benvidos e benvidas, e moitas gracias. Conselleiro de Emprego, Director Xeral, Ana Delegada, Alcaldesa de Salceda, Capitán, representante de Estongal, do Clúster do Granito, a banca e todas as empresas e distintos sectores que estades hoxe aquí, benvidos e benvidas ao Porriño. Terra de oportunidades, terra de talento, como que ten Erika, como que ten Noemi, como que ten Iker, como que ten Laura, que tamén despois estarán aquí. E como moitos máis que podía decir, miña nai tamén ten moito talento, non o vou a decir, pero moitos máis se podían ter. E realmente por iso estou orgulloso do meu pobo. Un pobo que ten moito pasado, un pobo que ten presente, como dixen onte, pero un pobo que ten moitísimo futuro. Estou moi contento de que se faga esta feira Estongal, porque serán moitas máis as que vendrán detrás. E moi contento porque cada empresa que pregunto, e cada empresa que hoxe visitei hoxe pola mañán, e que hoxe tamén estaban aquí, me dicían o mesmo, que están super contentos. E para min, a primeira feria, dá igual a xente que vaya a ela, porque foi todo un éxito. E por que? Porque se fixo por primeira vez, e iso xa é un éxito, porque realmente estamos no mellor sitio, e iso tamén é un éxito, e sobre todo, é o máis importante, que se está apoiando o sector como nunca. Sin máis, premiados tamén, parabéns a todas e todos, que teñades un bo día, benvidos ao Porriño, e me vades a deixar rematar con Viva o Porriño. Moitas gracias.